estamos todos moi despistados, porque claro, algunha vez pois, non veñen porque teñen outra feira, pero claro, ti ves en busca de algo, onde está esta xente, non está. Xa escoitan, algúns dos clientes habituais do mercado ambulante de Vilagarcía recoñecían estar hoxe un pouco perdidos co regreso da actividade á Praza do Castro. Hoxe é o primeiro día nesta histórica localización logo de ter que abandonar a Rúa Arcebispo Lago. Os vendedores recoñecen que preferían manterse onde estaban. Nosotros teníamos otro sitio, nos cambiaron por aquí, aunque antes antiguamente se ponía por aquí, pero bueno, estábamos acostumbrados a nuestros sitios, ya estamos adaptados. Pero bueno, ya estuvimos hablando, tuvimos un par de reuniones con la concejala y con la gente así, y no se pudo hacer de otra manera, y nos tenemos que quedar aquí. Non tiñamos ganas de vir para aquí, pero bueno, foi a solución que nos deu o Concello. Antiguamente aquí era boa feira, era unha boa zona de feira, e a ver que pasa. Evidentemente, nadie quere moverse da súa casa. Cando estás cómodo nun sitio non te queres mover. Porque, explican os ambulantes, agora a súa clientela xa estaba feita a velos por Arcebispo Lago. Algúns aseguran estar indignados co Concello. Somos comerciantes autónomos, igual que una tienda o una cafetería o lo que sea, y juegan con nosotros y no deben de jugar con nosotros. Deben de tener también, tener un poquito de coherencia con nosotros. Porque no tenemos que pagar los autónomos igual que ellos, tenemos que poner una furgoneta, tenemos que poner gasolina, tenemos que poner empleado y es mucho dinero. Piden ao Concello máis publicidade para que a xente saiba que volveron ao Castro. O que si lle estamos pedindo ao Concello que colabore e que poña cartelería e que faga publicidade, que evidentemente aquí hai 20 familias que teñen hipotecas, teñen créditos e son 2 veces na semana. Porque hoxe moitos clientes recoñecían que non contaban con atopar o mercado nesta praza, aínda que velo de novo aquí tampouco lles disgusta. Lo hubo toda la vida, aquí siempre estuvo el mercado. Lo que no era muy normal es que lo cambiaran para el otro lado donde lo cambiaron. Eso yo espero que siga aquí por mucho tiempo. Ay, genial, genial, a verdad que sí, genial. Sí. Moi ben, como haxa cartiños, pero ten que haber cuartiño, sino nada. Pero empatizan cos vendedores con tanto ir e vir. Eu creo que andan con eles xogando un pouquiño de aquí para ali. Agora mesmo non sabía onde estaba este señor. Fun por ali con idea de comprar un bolso, non o vin. Digo, pois non vendría. E paso por aquí de casualidade e o vexo aquí. O sea, non me parece moi ben, non me parece xusto o que están facendo con eles, non me parece xusto. Porque esta xente está ganando os seus cartos, está pagando os seus impuestos como todo o mundo, paga os seus metros, e non me parece ben que estean de aquí para con eles. Os vendedores agardan que a afluencia de público e as vendas vayan mellor este sábado, cando a Praza do Castro volverá a coller de novo a súa actividade, polo de agora de forma indefinida.